Hola de novo a todos, estamos agora mesmo aquí vamos falar co presidente da Federación Galega de Karate, cuarto dan nesta mesma modalidade, Óscar Lafuente López. Bos días, Óscar. Hola, bos días. Que tal? Quería preguntarche de primeiras que é o que estamos vendo aquí, que é o campeonato absoluto de karate? Bueno, pois o campeonato absoluto é o campeonato que comprende as categorías senior, é outra maneira de dominala, e, bueno, nós chamamos absoluto porque non solamente queríamos que entrase en competición a categoría senior como tal, sino que tamén este ano, pois, ao igual que o ano pasado, pois repetimos coa categoría de veteranos. Tamén introducimos en este campeonato absoluto pois unha modalidade nova que dá comezo este ano, como é o Kobudo, e bueno, digamos que baixo ese término, esa denominación de absoluto, pois que vamos recoller estas competicións que te acabo de enumerar. Ademais, tamén temos o campeonato de clubes, que outros anos tense feito de forma separada, pero bueno, este ano pois preferimos facelo así, a ver que tal se dá a experiencia, por ahora vai ben, e a competición de clubes, a competición de equipos de Kate Comité será na xornada de tarde. Vexo tamén que o campeonato, cando se trata da competición por equipos, é mixto ou é algo exclusivo, é algo en todos os campeonatos así? Vamos a ver, nós intentamos na medida posible adaptarnos sempre á normativa nacional, non? A nivel nacional hai categorías que son mixtas e hai categorías que se dividen en masculino e femenino. De todas formas, nós debemos atender un poquinho a nosa realidade e para facilitar a composición de equipos e fomentar a participación, pois nós preferimos ou pensamos que o feito de que se sean categorías mixtas, pois aos clubes axúdalles a hora de compoñer os seus equipos. E, bueno, pois así lo vamos facendo uns anos e continuaremos. Unha cousa diferente é os clubes que se clasifican para o Campeonato de España ou que queren participar no Campeonato de España de clubes, aí xa terán que adaptarse á normativa nacional e é posible que a mellor pois modificar a composición de equipos que presentaron aquí. Entendo. Hemos visto durante todo este ano que a selección galega e competidores galegos han estado facendo un tour internacional. Como foi esa competición internacional? Como é competir a nivel internacional como Federación Galega, por decirlo así? Bueno, nós temos 3 deportistas que compiten a nivel internacional habitualmente. Empezou este ano, recibeu a súa primeira convocatoria co equipo nacional. A competición máis recente que temos foi en Pamplona, a Serie A, a finais de xaneiro. Aí tiñamos coa selección española a Ruth Lorenzo, que é un habitual no circuito mundial de karate, a Xavier Santos, que pois foi o primeiro galego que debutou en categoría junior nun campeonato de Europa, nun campeonato do mundo, e que foi agora pois un fito histórico para nós, o primeiro galego que estuvo convocado para o mundial absoluto en Dubai en novembro do ano pasado, non? Entón, bueno, digamos que esos son os 3 deportistas unha punta de lanza desta federación. Por detrás ven xente moi prometedora tamén, que eu a verdade é que teño moitas esperanzas postos en eles. Moitos deles tamén estiveron na serie de Pamplona, non convocados pola selección española, pero sí competindo cos seus clubes, como poden ser Nicolás Pinaque, como pode ser Lucía Guerrero, vale, Víctor Mayo tamén. Entón, bueno, son xente que ven por detrás apretando moi forte tamén e que nos van a dar moitas alegrías. Facendo mención á competición de Pamplona, bueno, pois foi un resultado un poquinho resultados dispares, non? Alejandro tivo unha moi boa actuación na súa debut. Xavi, a verdade é que esperamos un poquinho máis da súa actuación, el tamén, estou seguro, porque o coñezo ben. Ruth, desgraciadamente, pois dou positivo no test previo á competición que se lle fai, a competición que se fai a nivel internacional, pois é sin máscara, hai que pasar unha prova de antíxenos previa, e, bueno, pois desgraciadamente Ruth no test de antíxenos previo á competición deu positivo e non puido competir, non? E, bueno, despois si tuvo, por exemplo, Lucía Guerrero, pois unha actuación moi boa, a verdade é que estou moi satisfeito de como fixo, e Nicolás Pinaque tamén, porque, bueno, son rapaces moi novos que están entrando agora en categoría absoluta no circuito mundial e, bueno, esperemos que eso estas boas actuacións se poidan dar de aquí en adiante. Entendo, moi ben. Que máis competicións se esperan ao largo destos meses en cuanto a nivel galego aquí en Galiza? Bueno, pois nós temos a semana que ven xa a segunda xornada da Liga Galega, que é unha competición que deu este ano, e a verdade é que cun éxito de participación tremendo, estamos moi satisfeitos. A participación que vamos ter en Ribadavia é superior á participación que tuvemos en Ferrol na primeira xornada, e iso será a próxima semana o domingo, non? E despois a seguinte competición que temos é o Campeonato Galego Infantil, que vai ser en Santiago, 5 de marzo,
un campeonato clasificatorio para o Campeonato de España, que vai ser a mediados de abril. E despois a última competición que nos quedará, a nosa última competición autonómica, será a terceira xornada da Liga Galega, que será lá polo mes de xuño, se non recordo mal. Moi ben. Querías engadir algo máis a esta entrevista? Querías facer algunha mención que non che fagamos nosotros? Bueno, eu sempre que podo sempre digo o mismo, non? Felicitar e felicitarnos polo equipo de organización que temos na federación, non? Ti mesmo nas túas tarefas, a xente que leva as mesas de anotación, os árbitros, a xente que leva a mesa central. A verdade é que as competicións de karate en xeral e na nosa federación cambiaron moito, é dicir, a complexidade organizativa que require unha competición deste tipo pois é moi grande, non? Entón, bueno, temos un equipo de traballo fenomenal que fai que todo saia da maneira máis satisfactoria posible. Moi ben, Óscar, pois ha sido un placer, espero poder facerte máis entrevistas destas noutras competicións. Vémonos, paseo ben, espero usted non compite hoxe, non? Non, hoxe non, eu xa o tema da competición xa o deixei hai tempo, non se me dá moi ben tampouco, Bueno, hai tempo para todo. Pois moitas gracias, vémonos, Óscar. Vale, gracias, Jonathan.